Tataki de atún y filetes de atún con un toque marinado. Campos, todo el sabor del mar en tu mesa. ¡Viva San Bartolomeu de Noia! ¡Viva las fiestas de Noia! Siempre toca si no se pide una pelota. ¡Viva las fiestas de Noia! ¡Que viva San Bartolomeu de Noia! Noia pecha as súas festas este verán por todo o alto con San Bartolomeu. Nós acudimos á festa de Escuma, á procesión de San Bartolomeu, á verbena e ás citas tradicionais de música tradicional. Imos a velo.
Colaboran Concello de Noia. Audioral. Buscas unha experiencia auditiva excepcional? Audioral Centros Auditivos en Noia e Ribeira. Revisión gratuita. Calzados Monchel. Todos os produtos da nosa tenda nun clip. Visita a nosa web www.monchel.com. Óptica Nieto, centro de optometría e audioloxía en Noia. Estamos en Malecón de San Lázaro 11. Coidamos os teus sentidos. Grafinoia, profesionais da comunicación gráfica dende 1995. Deseño gráfico, impresión, solucións digitais e Digital Cine. Alquinoia, aluguer de maquinaria de construción e venda de ferramentas de ferretería para particulares e empresas. Ofrecemos os mellores prezos. Briconoia, calzado e roupa laboral e de protección para todos os sectores profesionais. Serigrafía, personalizamos o teu uniforme. Consúltanos. F&M Automoción, mecánica xeral, chapa, pintura e electromecánica. O teu taller de confianza en Noia. É positiva. Eu creo que o público pudo encontrar dentro da programación algo que lle resultara atractivo, non? Que para nós é a primeira opción sempre, e despois porque teña unha repercusión económica importante, como estamos vendo que o está sendo, non? Empezando o mércores, xoves, estes días todos, onde vemos moita xente pola noite, polo día, e iso ao final traemos xente de fora e xenérase, pois, bueno, esa actividade económica que a hostelería que lle fai falta tamén, non? Ese é o obxectivo, que a xente no programa vexa algo que lle gusta e que ademais valga para que, bueno, pois, poidan facer, digamos, acabar o verán a hostelería. Nos podes comentar un poquinho, bueno, pois sobre o programa, non? Os cantantes que viñeron, as actividades. Sí, bueno, o primeiro día para destacar, así, non? Hubo orquestas de primer nivel, como son Olympus, Panorama, Olympus, New York, temos a París. O que sí destacaría o primer día ese tributo a Dire Straits, que foi unha pasada, o sea, clavado. Tivemos o tributo tamén a Michael Jackson, algo que xenerou pois, moita expectativa, sobre todo pois, en xente xa que lle gusta máis a música ochentera e tal, sempre temos esa combinación. E despois, bueno, podemos ver a Alameda de onte con máis de 10.000 personas na Alameda para ver a Azúcar Moreno, a Soraya, e ese DJ que convertimos un pouco a Alameda como en unha discoteca, que estuvo como hasta as 4 da mañá, non? Sin perder nunca de vista a música galega e máis tradicional, como pode ser Roi Casal, con ese espectáculo seu, e ademais de Budiño. Eu creo que eso fixo que houbera para todos os públicos. Que destacaría o encanto aos rapaces, que todos os días tiveron unha actividade para eles, pois a destacar, un concerto especial, a Festa da Espuma, hinchables gratuitos, o Día da Bicicleta. Bueno, eu creo que hubo para todos os públicos, creo que está saindo moi ben. Bueno, nós en concreto tamén fomos gravar ese día da Festa da Escuma e foi totalmente un éxito, non? Sí, claro, a ver, os rapaces están nunha Alameda que lle bote esa escuma e que de repente eles, bueno, pois son os protagonistas, ali cos seus bañadores, as gafas tal, pois moi ben, a verdade que esa felicidade das festas que todos tiñamos de pequeno, non? Que vayan as festas de Noia, que son as últimas, que ya empieza el cole dentro de 2 semanas, pois eu creo que se disfrutan pois moi ben. E, bueno, en canto á procesión de San Bartolomeu, que, bueno, ao final é o santo, non? Polo que se rexiu esta festa. Sí, San Bartolomeu o patrón, non? Nós tivemos tamén a procesión de San Roque, que temos esa tradición de ofrecer o ramo, digamos, a quen queira organizar as festas. Por suerte ou por desgracia para min, non as quero organizar nadie, co cual pois, me tocará facelo para o ano, non? Bueno, en canto ao tempo... Bueno, non se pode pedir máis. Hubo aí con unhas pequenas babuxas que tivemos algún día de noite, pero creo que hasta se agradeceu. O sea, moi ben todo, o tempo perfecto, non fai excesivo calor. Xa vedes que é un domingo abarrotado desde as 11 da mañán que baixei en distintas actividades, todo cheo, pois eso, porque tamén che dá a vir a Noia, non? De 10.000 personas estábamos falando onte, entonces, no concerto. Sí, onte, bueno, creo que habría quizá aínda máis, non? E sí que nós o que tíamos era pois, unha relación de que xente hai polo casco máis a que hai na Alameda, e realmente estaban as actuacións principales tocando na Alameda e estaba o casco histórico cheo de xente igual, é dicir, por qué? Pois porque non son do seu gusto, polo que sea, pero sabes que traelas vai a generar un atractivo que realmente vas a vir a Noia ese día, non? Bueno, pois o vindeiro ano nos volveremos a ver aquí nas festas de San Bartolomeu. Por suposto, está xa invitado todo o mundo.
Dentro da oferta musical das festas de San Bartolomeu, como non podía ser doutro xeito, temos a música tradicional. Desta vez da mans de Budiño, compositor e cantante galego que ven presentar aquí a Noia o seu último e 8º disco, Branca Vela. Imos a ver como soa. Creo que logo destes 5 días hoxe rematan e temos que facer unha valoración positiva, moita afluencia de xente nas distintas actividades e aínda que se simultanea pois as verbenas na Alameda con determinados concertos aquí na Praza do Tapal ou incluso no Curro, a OCA pois estivo actuando no Curro e tamén foi un evento que despertou moito interese e temos que facer un balance moi positivo fundamentalmente porque acompañaron as condicións climatolóxicas, así como os primeiros días pois facía un calor exagerado e agora baixaron algo as temperaturas, pero sí que se mantivo prácticamente sin chover máis que unhas gotas de agua para refrescar e ante a situación, agosto xa é un mes que tradicionalmente en Noia pois hai máis afluencia de visitantes. Con este panorama de eventos e de actividades propostas, pois entendemos que as condicións climatolóxicas tamén se deron favorablemente e iso fixo pois que en todas as actividades houbera unha participación moi ampla. Temos que decir que se cambiou o formato con respecto a anos anteriores, normalmente último día da festa era cando se celebraba os fogos de artificio, trasladouse ao mércores porque hoxe xa había actuación de Budiño, o que digamos a noite de berros aquí no Tapal, a Orquesta París na Alameda e demais. Entón, para distribuir o contido de outro xeito, pois se puxo o pasado mércores. Cambiouse tamén a ubicación para o lanzamento deses fogos de artificios, fíxose dende a Chaínza para evitar ter que desaloxar os vehículos que normalmente se atopaban na zona da estación de autobuses e do paseo marítimo, e creo que foi un acerto. Ademais, mellora tamén as condicións de seguridade. En ese senso, pois temos que facer un balance positivo porque o importante era que a xente disfrutase, participase. Temos que lamentar pois que sempre hai algunha xente que non sabe divertirse sin danar o mobiliario público. Hai un volumen de destrozos fundamentalmente no parque infantil do paseo marítimo, en bancos, papeleiras e determinado mobiliario público, pero salvo esos percances, en líneas xerais temos que decir que, o sea, que digamos, discurreu con relativa normalidade. Bueno, agora xa aproveitando, non, que vai a ser o concerto de Budiño xusto detrás de nós, que tan importante é traer a un músico como Budiño a Noia? Bueno, eu creo que é unha demostración máis de que apostamos pola calidade, apostamos por actuacións de primeiro nivel. Na propia Praza do Tapal pois intenta dárselle un enfoque máis orientado hacia a música tradicional galega ou a determinados tributos, como é o caso do de Michael Jackson ou de Dire Straits, e o que demostre que hai un público para esas actividades e outro público alternativo para Alameda, donde disfrutamos de unhas orquestas tamén de primeiro nivel, ou se ni máis ni menos que París de Noia, que ademais nos sentimos moi orgullosos da promoción que fai esa orquesta por todo o territorio do que é a nosa localidade, e creemos que Budiño pois complemente unha guinda máis a ese pastel. Estamos seguros que o público que vai acudir vai a disfrutar de un magnífico espectáculo, igual que disfrutaron de Roy Casalo, que disfrutaron dos tributos que antes mencionaba, e creo que, bueno, pois fundamentalmente aquí búscanse dous obxectivos. Unha, que todo o público atope algunha actividade que lles convenza, que sexa do seu agrado,
E outro fundamental que o comercio e a hostelería local pois se vexan favorecidos por esa afluencia masiva de xente. O que me transmitían agora mesmo de camiño aquí algún dos hosteleiros era que estaban prácticamente reventados porque foi moi intensa a actividade non só durante esta semana, sino durante todo o verán, xa na feira medieval, festival de jazz, arpa e as distintas actividades programadas, e que necesitaban un descanso. E o que lle pido é que se coordinen, que non collan todos agora de vacacións os primeiros días de setembro, para que Noia siga tendo unha oferta hosteleira, e o que se busca maioritariamente pois é o entretenimento do público, pero tamén que eses establecementos pois teñan unha facturación elevada, e que as festas, dentro do desembolso importante que fai o Concello, porque hai que entender que é un volumen de recursos grande o que dedicamos a estas festas patronais, pois polo menos que teña un retorno, e sobre todo neses establecementos. Se conseguimos subir ao palco da París de Noia. A min é que me está dando ganas de unirme a eles, Veña, vamos a perrear. Moi ben, moi ben. As festas de Noia as mellores. E de onde é? De Outes. Terra de Outes. E aínda ti dis que as festas de Noia... Bueno, é que en Outes non hai moito. A primeira vez en San Bartolomé. Claro. É o primeiro ano que ves a San Bartolomé. Non, todos os anos teño. E que tal a París de Noia? Moi ben. Das mellores xunto a Panorama. A ver, primeiramente, de onde é? Son de Negreira. E que estás facendo hoxe aquí en Noia? Bueno, de festa cos rapaces. Que tal, que che está parecendo a festa? A festa de Noia moi ben, sempre moi ben. Nunca decepciona, moi ben. Entón non é a primeira vez? No, sempre vimos, normalmente sempre vimos hasta aquí. Case sempre, sí, case sempre. E vos que sodes máis, de ir a música tradicional ou da París?
Bueno, gustanos moito, son de París de Noia, si, sempre me gustou moito, desde moi xoven. Xa imagino que a biches moitísimas veces. Sí, moitas veces, cando xa estaba Pepi e Blas, sí. Moi ben, como sempre, é a París. De Brión. De Brión, e que estás facendo xa aquí en Noia? A familia da muller é daqui e viñamos ver a orquesta, a París de Noia. Entón non é a primeira vez que ves as festas de San Bartolomeu, non? No, vimos todos os anos, porque ao ter a familia aquí é normal. Genial, de momento genial, estábamos pasando ben. Hoxe é o primeiro día que ves destes días? Sí, porque estivemos de vacacións toda a semana e viñamos hoxe para acabar as vacacións. E que tal, como está indo a París de Noia? Ben, genial, a verdade que genial, non defrauda. Sí, de momento sí, hasta ahora das veces que a levo veis todos os anos, non defrauda. Entonces, a de veces que seguirás ti vindo por aquí, por San Bartolomeu, non? Sí. Espero que sí, se non sucede nada grave, sí. Sabes que me muero por ti y que tú te mueres por mí, así que no hay más nada que decir. Cuando me vi bailando, me quedé bailando, después de estar tomando. Que está parecendo a festa de San Bartolomeu? Ben, moi ben. Que moi bo tempo, tuvemos moi bo tempo. E as festas tamén estuveron ben. Bueno, vos sodes de aquí de Noia, non? Somos de Noia, do pueblo. E que supón para Noia unha orquesta tan importante como a París? Hombre, para nós é un orgullo. Hombre, a orquesta de París é un orgullo moi grande para nós. Non podía faltar, nunca. E aparte que o espectáculo que les dan nunca defrauda. Excelente. Moi ben. Vamos a ver, nenas, de onde sodes? Eu son de Queiruga, de Arteixo. Que fai unha rapaza de Arteixo hoxe aquí na festa de Noia? Conta. Invitoume, como está cerca Queiruga. Sí, é que non nos perdemos as festas, a verdade. Claro. Ah, vos sodes seguidoras das festas? Sí, sobre todo as de Queiruga son as mellores. E que te está parecendo San Bartolomeu deste? Pois, bueno, onte estivo bastante ben, a verdade que o pasamos guai, eu creo que o día grande vai ser hoxe, así que con ganas, a verdade. Entón, non é hoxe o primeiro día que viñeches, non? Contame, que días estiveches por aquí? Onte só, onte. Guai, o que pasa é que acabou bastante cedo, senón nos tibramos quedado máis, a verdade. Había DJs e estiveron moi ben, a verdade. Vos sodes festeiras por festeiras. Sí, a min gustame bastante. Era máis que a min. Eu son máis de orquesta, de verbena, de así de discoteca non me gusta tanto, pero aquí sí me gusta. Entón, hoxe, ata que acabe a París de Noia. Sí, en plan, eu máis, en plan... E despois da París de Noia, para onde hai que ir? Pois non sei, estamos un pouco fluindo, pero... Onde leva a noite? Vamos querer quedar hasta tarde esta noite. ¡Viva San Bartolomeu de Noia! ¡Viva as festas de Noia! A ver, chicos, primeiramente, de onde vin? De Noia, somos de aquí. Sodes os dous de aquí. Entón, bueno, a min, eu quero preguntarlle aos noieses que vos está parecendo esta fin do verán, non? Estupendo. É unha festa estupenda, para repetir. Sí. Estiveches outros días? Sí, desde miércoles. É bastante ben, a ver, o que pasa que a traballar hai que levantarse cedo, hai que ir cedo para casa. Pero bueno, vale a pena facer o esforzo. Sí, con ganas. E mañan traballamos, así que ben. Cal dirías que foi o día que máis te gustou? Onte, o día dos conciertos. Azúcar Moreno, Soraya, gustoume máis. E hoxe, bueno, coa París de Noia? A ver, a París de Noia está moi ben. A ver, pero as 12 que marchar. A min gustame preguntarlle aos noieses, non? Se estades orgullosos da vosa orquesta. Sí, moi orgullosos. Pero bueno, a ver, a Panorama tamén nos gusta. Pero bueno, a París de Noia non está defraudando polo de pronto. Perdona? A París de Noia de momento pois non está defraudando. No. Pero bueno, canta moi ben, fan un espectáculo estupendo, hai que ser realista. O vindeiro ano, imos vos ver aquí? Oh, sí. E o seguinte? Tamén. E dentro de 3 ou 4? A ver, si estamos, sí, claro. Realmente, de onde ves? Contanos. Do Porto do Son, pero vivo en Suiza.
Bueno, para unha muller de Porto do Son que vive en Suiza, que son as festas daqui de toda a vida? Pois en Suiza non hai festas como aquí en Galicia. Penso que en toda España non hai as festas daqui. Estás benvenida, París de Noia. A ver, primeiramente, de onde é? De Bilbao. Eres de Bilbao, que faz aquí hoxe? Porque estou de vacacións. Pero eu paso medio ano aquí e medio en Bilbao. Medio en Noia, medio en Bilbao? Eso. E cal te gusta máis, o medio de Noia ou o medio de Bilbao? Home, o medio de Noia, porque aquí estamos de festa e aí hai que traballar. E que tal, como son as festas daqui? Moi boas, moi boas. Sí, moi boas. Este ano ainda mellor. Portáronse, o ayuntamiento portouse ben. Hai que felicitalo. Para eso pagamos as contribucións para que nos digan algo. Mira, me gustaría saber, é o primeiro día que ves as festas ou xa estives? Levamos todas seguidas. Del primeiro día ao último. Pero ti és moi festeiro. Ti és moi festeiro, non? Sí, hai que aproveitar mentre se poda, muller. Cando non se pode xa nos quedamos en casa. Que senti tú? Mira, xa por último, ti que eres máis de música tradicional ou da París de Noia? No, tradicional. Eu son dos 80, 90. Sí, xa estou jubilado, entonces tiramos pola rama esa. Pero bueno, que é a París de Noia? Home, a París de Noia para Noia é unha institución. Unha das mellores orquestas e para este pueblo é a principal. Hai 3 festas ao ano aquí, é esta. E que dirías? Que a París de Noia é a mellor orquesta do mundo? Hombre, para gustos, hai outra aí que chaman a Pano, que parece que compite con ela, pero está entre millores, sí. Está entre millores, sí. ¡Vivan as festas de Noia! ¡Que viva San Bartolomeu de Noia! Vamos a ver, de onde son? De Mazaricos. É que fan dúas mulleres de... Bueno, unha sale na cámara, a outra non está salindo. Pero que fan dúas mulleres de Mazaricos e quen? Pois, seguidores da París de Noia. Sí. Pero vos que seguides a París de Noia por todos os lados? No, pero bueno, si está cerca da casa, sí. Este verán xa vichedes a París de Noia noutros sitios. Donde foi? Pois non me acordo, houve tantos sitios. Gusta vos moito? Sí. Por que vos gusta tanto? Pola música. O corpo de baile tamén. Sí. Chama bastante xente. Indo a París? Tamén, xa máis a cidade a xuventud, sabes? Máis de saltar. Entonces é o momento perfecto para podernos sentar un pouquiño. Claro, sentadinha e escoitar. Estás moi guapa, Gracias, igualmente. Eu son daqui de Noia. Eu acompaño De Lugo. É que fai un rapaz de Lugo aquí nas festas de... Home, nas festas de Noia, evidentemente. Todos os anos vimos as festas de Noia. Que te parece? Genial, vamos. A festa, a comida, a xente... Isto é un tricornio. Pero isto chocouche ou que? Tocoulle ela. Como? Siempre toca, se non se pite unha pelota. Compañía. Home, perfecta, mira a compañía. E bueno, por aquí, a noiesa, que eres a noiesa, que te está parecendo este ano San Bartolomé? Bueno, pues bastante ben. A ver, sí que é certo que solamente salín o sábado, onte e o viernes, pero ben, chegalle ben ainda así. É o que hai. Oso, peluche, todo. Pero que o levas atado a ti? Home, claro, mira. Como eu, que correa. Pero non pesa moi. De hoxe, que tal? Bueno, de momento estamos de Chile empezando, pero hoxe se vai ser máis relajado. Pero bueno, por detrás de vos está nin máis nin menos que a París de Noia. Como? Que está a París de Noia por detrás de vos. A ver, sí, eu son fan de París, e das orquestas que hai, é das que máis me gustan, pero bueno, tampouco, eu son máis de disco móvil. Discotequeo. Pero bueno, non llevamos a facer ascos a París de Noia, non? No, claro que no, por supuesto. Si seguimos por aquí, nun anaquiño, imos ver como perreades. Probablemente. Pois sabes que non nos lo queremos perder, verdad? Vos vende por aquí porque xa sabedes. ¡Viva las festas de Noia! Que tal estás pasando? Moi ben, moi ben. As festas de Noia as mellores. E de onde? De Outes. Terra de Outes. E aínda así dis que as
Chicos, que locura coa París de Noia nestas festas de San Bartolomeu. Desgraciadamente, nos xa nos temos que despedir, pero bueno, vamos vos lembrar, como sempre, que se queredes que vayamos gravar a vosa festa, tan só tedes que chamar ao 986710741 ou ben enviar unha mensaxe ao correo de festanfesta@canalriasbaixas.com. Moitísimas grazas e ata pronto. Tataki de atún y filetes de atún con un toque marinado. Campos, todo el sabor del mar en tu mesa.